relación al sector de la pesca. La actividad dura y no siempre debido a la integran, fundamentalmente a las personas que la integran. Si el grado necesario para poder cumplir con su cometido tiene una serie de medios, es que un helicóptero tuvo encargada esta vigilancia y realizó respuesta inmediata a las incidencias que se van produciendo en también contra la pesca que de modo ilegal hacen la... Hasta hace poco... Por iso nos preocupa a Mariña. E por iso a Consellería do Mar e o Goberno ten como obxectivo seguir investindo na pesca na Mariña. Levamos investidos máis de 80 millóns de euros dende o ano 2009 en asuntos marítimo-pesqueiros na Mariña. E imos a seguir traballando e priorizando esos investimentos. Quero felicitar o sector por a súa evolución positiva. A facturación media das lonxas luguesas creceu un 24%. Dende o ano 9 ao ano 20, facturación, incluído un ano de pandemia. E as exportacións das empresas pesqueiras desta comarca aumentaron un 120% desde o ano 2009, que se dice pronto, nunha década, máis de duplicar a facturación anterior.